estamos facendo agora é a base dun cesto redondo. E estades facendo isto e falades de fútbol ou que facedes? Esto ten pinta de fácil, eh? Eu ando moito na bicicleta e perzo o cable da bicicleta ou dos frenos. Bueno, entonces que é o que cantades cando facedes isto? Por que cantades, verdad? Eu, máis que nada, é por ver quen canta mellor neste sitio. Xa, este é un reto. Boca, mariñeiro, boca, e botalle a traíña. Se chove... Que chova. Deixa chover. Aquí algún pode cantar, pero outro machiño, mi madre querida, eh? A veces querer cantar todo no coach. A verdade é que a mí me gustou moito, foi unha experiencia moi enriquecedora aprender a fazer cestos, no, porque experiencia... eu pensei que se facían sós. E mira, non... Non sós, sempre necesitas o apoio de alguén. Claro. Sempre é mellor, non? A experiencia con alguén que te apoie. Facelo con esta xente do Couto. Eu estou encantado ca miña compañeira, pero ti tens que estar moito máis encantado que a túa. Por que? Maruja, arrimabas eche por detrás. Por favor. Estaba algo colorada. E eu non quixen dicir nada, pero estuvo todo o tempo dicindo eche cousas hoy. Bueno, porque me estaba explicando, porque me decía, primero te la que meter por detrás, después por diante, después por detrás, sí. Pero... Ahora entiendo por qué solo fixo cuando acabó a final. Atendía más a otras cosas. ¿Y cómo vas? ¿Qué eres? Está. Es el mío, ya está. Voy a empezar otro, espera. Pues yo tengo o sol. Bueno, creo que atopé o trabajo... Traballo que se me dá bastante ben. Pero ti fixo xo tipo tamén, eh? Todo. A min axudoume. Pero fixaxe un cestazo. No, eu fixen algo tamén.